A ver, chavales, aquí o gallego. Deciros destas Lambigator que, bueno, todo o mundo se ría delas cando chegaron e todo eso, e agora os taxistas loquean por elas, tanto os taxistas como furgonetas, non? Porque a verdad que agarran bastante ben, non se poden comprar con os Michelin, lógico. A ver, o tema do precio calzas a furgoneta económica, sabes? En sí o que buscaba, joder, unhas rodas que non foran duras, estas son blandiñas, sabes? Son blandiñas, pero bueno, tampouco se gastan. Eu levo dous xogos e moi ben, a verdad. Entonces, máis que nada, a ver, que isto non me pagan nada, por simplemente para botarnos unha man entre uns e outros. Se non sabíades delas, pois joder, probadias, porque en sí en precio, a ver, hai que saber o que levas, pero xa digo, que non ten problema na carretera. Entonces eso, vale que eu ando sempre cargado nas furgonetas, no, que sí, que cando está vacía, se lle das a salir así nunha apurada, nunha glorieta, que pode ser que escarabelle un pouquiño, sí, pero, bueno, hai que saber o que levas. Ora, en curvas e eso nunca me tirou, e xa digo, son blandiñas, pa min dan bon resultado. A calidad-precio, xa digo, ten moi bon precio, moi bon, moi bon. Eu non encontrei ningunhas con este precio, e pa min que será ese precio porque se queren dar a conocer, digo eu non entendo como funciona o sector ese, pero joder, en si, pa que sepades, as Lambigator, entonces, eso. Bueno, unha cousa máis, que sabedes.